A normalidade volveu hoxe á factoría de Finsa, en Padrón. Aínda así na zona palpábase unha certa conmoción despois do acontecido na tarde de onte. Unha forte explosión nunha zona de tubaxes da factoría provocou que resultaran feridos un total de 8 traballadores, de entre 26 e 53 anos, un deles de consideración. Ata o lugar desprazáronse diversos equipos de emerxencias, así como o helicóptero do 061 con base en Santiago, e tamén varias ambulancias que se encargaron de trasladar aos feridos a distintos centros hospitalarios. Foi moi aparatosa en canto ao movimento de medios, por mobilización do helicóptero, do H3 desde Santiago, a ambulancia 061, nós, policía local, pero en si non foi un incidente, digamos, moi grave. Simplemente sí, vale, hubo varios queimados, pero son queimaduras leves, excepto un que ten queimaduras na cara, pero tampouco é de gravidade. E o mesmo protocolo que ten esa fábrica para estes eventos foi suficiente para controlar unha situación. Eles se fixeron cargo de toda a situación. Simplemente nos limitamos, en colaboración co 061, a darlle asistencia sanitaria ao persoal que salía cas queimaduras superficiales que levaban. Ao parecer, os traballadores que pertencen a unha empresa externa atopábanse realizando diversos labores de mantemento nunha das zonas de tubaxe da factoría madeireira, cando se produciu a deflagración.